Liña automática de tapa de selado de recheo en pó automático de proteínas. Aplicable a latas de aluminio, latas de plástico e latas de papel, é o equipo ideal para envasar pó. O recheo de dobre cabeza recta impide a produción. O servocontrol de toda a máquina fai que o equipo funcione máis seguro, máis estable e máis intelixente. Máquina de parafusar de tapa lineal con dispositivo de alimentación de tapa automática, alto grau de automatización, aforrando custos de man de obra e mellorando a eficiencia da produción.